Como valoras esta etapa? Pois como moi bonita. A verdade é que era un circuito que me facía ilusión facelo, que tiña certo nerviosismo porque estaba convencido que o pelotón se iba a romper, porque non esperaba que chegara un grupo tan grande a estrada. O que pasa é que si ben é certo que atacaron por adiante e se foron, pero o líder tiña xa prevista como iba a plantexar a persecución e tiña moi ben, tiña peóns por atrás e conseguiu anular esa fuga. E bueno, chegou aquí un grupo que o estreito de chegada, a verdade que me dou un pouco de nerviosismo, pero bueno, por lo demais a etapa foi espectacular, como non iba a dar, como non podía ser menos. Para os próximos días, que veremos? Espectáculo igual, espectáculo, tensión, cambio de líder ao mellor non, e veremos unha carreira bonita de ver, que é o obxectivo. Moitas gracias.